Ola a todos e todas, aquí estamos xa coa última parte do bloque número 10. Imos ver a Guerra Civil dende 1936 a 1939. Antes de ver a Guerra Civil en sí, veremos un pouco que foi o que pasou os meses antes, dende as eleccións de 1936 ata a sublevación. Despois pasaremos a analizar un pouco a propia sublevación, os diferentes bandos e tamén faremos unha pequena dimensión, analizaremos a dimensión internacional do conflito, moi importante tamén para entender como sería posteriormente a Segunda Guerra Mundial. E ao final engado algo que non estaría dentro da pregunta teórica, pero que sí que é interesante ter en conta que, por exemplo, as diferentes fases da guerra, como se foi desenvolvendo brevemente, e despois tamén os efectos e as consecuencias deste gran enfrontamento. Ben, en primeiro lugar, temos que ter en conta no momento no que nos atopamos. O bienio negro remata en 1936, en un momento ademais de gran inestabilidade. Realmente o bienio negro acaba en 1936 por un caso que saiu á luz unhas semanas antes, onde se relacionou a Alejandro Lerroux e algún dos seus fillos co caso do extraperlo. Foi un caso que se descubriu en diferentes casinos de Madrid, onde saiu á luz que algúns familiares de Alejandro Lerroux eran coñecedores dun fraude que se estaba a levar a cabo en algunhas ruletas de xogo e onde estaban a obter diñeiro dun xeito fraudulento. Isto foi realmente o que acabou coa caída de Lerroux, pero realmente temos que ter en conta que estamos nun contexto de maior inestabilidade, sobre todo se pensamos en todos os acontecementos que marcaron os sucesos de 1934, dende unha folga xeral que afectou a diferentes cidades, ata a propia proclamación por parte de Luis Companys do Estado catalán dentro da República Federal Española, ou, por exemplo, a propia Revolución de Outubro de Asturias. Ante as eleccións de 1936 formouse unha coalición de esquerdas, a fronte coñecida como a Fronte Popular, onde estaban integrados diferentes partidos republicanos de esquerda, socialistas, comunistas, que tiñan como obxectivo dous aspectos. En primeiro lugar, establecer a amnistía xeral para todos aqueles que estiveran na cárcere polos sucesos de outubro de 1934 e, en segundo lugar, tamén recuperar o reformismo do bienio reformista de anos previos. A Fronte Popular foi un tipo de coalición que non solamente se deu en España, senón que os diferentes partidos comunistas e socialistas de diferentes países europeos foi unha estrategia que perseguiron para loitar contra o crecemento en importancia dos partidos fascistas, como estaba a ter lugar, por exemplo, na Alemanha nazi. Grazas á desunión das dereitas, o triunfo foi para a Fronte Popular. Sen embargo, sí que é certo que se observa unha gran polarización entre as opcións de esquerda e as opcións de dereita, sobre todo se imos máis pormenorizadamente. De feito, se temos que dividir os votos entre dereitas e esquerdas, vemos como aproximadamente entre un 46-47% en función dos datos estarían nun bando ou noutro, polo tanto vemos unha España dividida. Vedes aí que se levaron a cabo dúas voltas nalgúnas provincias, porque se descubriu fraude, no caso, por exemplo, dos distritos de Granada, de Córdoba ou, por exemplo, de Soria. Foron acusados algúns partidos de dereita de amañar as eleccións. Os resultados definitivos en maio puxo de relevo esta división. Houbo un triunfo dos partidos da Fronte Popular, como vemos aquí o PSOE, esquerda republicana, que acolle esa antiga acción republicana de Manuel Azaña. Vemos tamén Unión Republicana, Esquerra Republicana de Cataluña, que tamén estaba dentro desa Fronte Popular, ou o propio Partido Comunista de España, que acada unha gran representación, non? Pero por outra banda temos tamén partidos de dereita, a propia CEDA, que perdeu nesa segunda volta, perdeu pero quedou como a segunda forza política, e despois vemos diferentes partidos como a Renovación Española, Liga Catalana, que é conservadora, Partido Agrario Español, Comunión Tradicionalista, ou PNV, partidos de dereita.
Nesta primeira reunión das Cortes, unha vez saídas estas eleccións, foron moi tensas, porque cada vez observábase unha maior disgregación e unha maior polarización ideolóxica entre as esquerdas e entre as dereitas. Niceto Alcalá Zamora foi destituído por parte das Cortes nesas primeiras reunións. Niceto Alcalá Zamora hai que recordar que era líder dun partido republicano de centro, era eh, máis ben conservador. Preferiron optar por outras opcións, en parte porque consideraron como non partidario, pero sí que permitiu todas as accións contrarreformistas que se levaron a cabo no bienio previo. É por iso que tomaron unha decisión que por moitos foi posteriormente criticada, nomeando a Manuel Azaña o principal home coñecedor da problemática española e tamén no mellor coñecedor do funcionamento da República. O nomearon como a presidente da República, porque para moitos foi un erro, porque realmente a figura da presidente da República ten moi poucas atribucións executivas, ningunha dende un punto de vista do poder executivo, e moi poucas atribucións políticas. Realmente o peso o leva, dende un punto de vista do poder executivo, o leva ao goberno. E o goberno pasou a estar liderado por Santiago Casares Quiroga, de orixe galego, e antigo líder de Orga. Orga foi unha organización agrarista galega a medio camiño entre o galeguismo e o republicanismo. Unha das primeiras medidas, ademais de reactivar ese reformismo e tamén otorgar esa amnistía a todos aqueles presos despois dos sucesos de 1934, unha das primeiras medidas foi acordar como distribuir a determinadas figuras do exército que se consideraban perigosas. Aquí é onde podemos ver o medo real que había ante determinadas figuras do exército que abertamente se amosaban contrarios á República e o medo real que existía ante un posible alzamento. É por iso que se tomou a determinación de trasladar a determinados xenerais contrarios á República como Franco, Sanjurjo ou, por exemplo, Emilio Mola a diferentes rexións periféricas, cara a Canarias, cara a Marrocos, cara a Navarra ou, por exemplo, cara ás Baleares. A resposta destas medidas, sobre todo, ante o medo que había por parte da sociedade española máis reaccionaria, un medo ante a revolución social, que por outro lado unha revolución social que moitos partidos de esquerda, sobre todo os máis radicais, reclamaban, unha revolución social que levara e que buscaba chegar ao comunismo, a dicir, ao establecemento dun sistema comunista, que non era o que existía na República, senón que sería un sistema novo. O que pasa é que había un pequeno sector da esquerda máis radical que sí buscaba isto. Ante este medo, comezaron a aparecer os diferentes proxectos golpistas. De feito, un dos primeiros proxectos golpistas que se definiron foi o establecido por Emilio Mola, e de feito foi el o que ideou a sublevación que despois levou ao triunfo a Francisco Franco. E ademais, este medo tamén levou ao incremento da afiliación da Falanxe Española. Miguel Primo de Rivera, ante esta situación, tivo claro cal era a súa política. A súa política e a súa modo de actuar era a dialéctica dos puños e as pistolas. Dos puños e as pistolas en contra dos partidos de extrema esquerda, en contra do movemento obreiro, para así tratar de, en primeiro lugar, crear un ambiente de maior virulencia e de enfrontamento e, por outro lado, tamén inestabilizar ao goberno da República. Así, chegamos á sublevación que tivo lugar o 17 de xullo de 1936. O que pasa é que para analizala realmente temos que ter en conta unha casuística moi amplia. É dicir, non o podemos explicar simplemente polo feito de que houve toda unha serie de asasinatos e de violencia que levou a unha declaración, que levou a un golpe de Estado que despois levaría a unha guerra, senón que temos que atender a unha casuística moi amplia. É por iso que distinguimos causas lonxanas e causas inmediatas. Dentro das causas lonxanas, moitas realmente xa as coñecedes e as podedes recoñecer. Dentro destas causas está, por exemplo, a confrontación entre dúas Españas, unha España tradicional, unha España que quere permanecer
sen cambios ou cambiala para volver ao anterior, aquí, por exemplo, estaría dentro o carlismo, non? Ou, por exemplo, a falanxe ou os partidos monárquicos do momento, como a Renovación Española, fronte a aquela España que buscaba modernizar, cambiar e avanzar. Por outro lado, tamén temos que ter en conta esa figura da institución do exército e cal foi o seu papel na política española dende o século XIX. Se recordades, o exército xogou un papel moi importante na vida política española do século XIX. Foi o que a través dos pronunciamentos conseguiu cambios políticos. Os cambios políticos non se produciron dun xeito legal. Na maior parte dos casos, os cambios políticos producíronse sempre a través de pronunciamentos, é dicir, a través de golpes de Estado. Cánovas tratou de modificalo, pero de novo, de volta coa República, esta praxis, esta práctica que tiña o exército volveu outra vez a recuperarse e a quedar presente unha vez máis no funcionamento da política española. E despois temos que ter en conta toda unha serie de causas inmediatas. Por un lado, a espiral de virulencia que comezou a verse neste momento, como vemos esta dialéctica de puños e de pistolas, o triunfo da Fronte Popular nas eleccións do 36, ou, por exemplo, a recuperación dese reformismo previo. Ademais, hai que engadirlle o medo ao comunismo que sentía algún dos sectores máis reaccionarios. Non podemos tampouco olvidar as causas exóxenas, é dicir, as causas que son alleas a España. Aquí temos que ter en conta toda esa polarización ideolóxica que se dá entre fascistas, comunistas e no medio esta opción democrática. Uns días antes do alzamento, o alzamento tivo lugar o 17 de xullo de 1936. Realmente os acontecementos que levaron a esa sublevación foron 2 asesinatos, foi máis violencia. En primeiro lugar, o asesinato de José Castillo. José Castillo era un garda de asalto. A garda de asalto era a policía urbana creada pola República, que militaba en partidos de esquerda e foi asesinado por unha partida de fascistas afiliados a falanxe a diferentes sectores tradicionais. O seu asasinato trouxo consigo como a represalia por parte dun grupo de gardas de asalto o asasinato dun deputado que estaba presente nas Cortes, un deputado, ademais, procedente de Tui, que se chamaba José Calvo Sotelo. José Calvo Sotelo era o líder de Renovación Española, un partido completamente conservador. Ben, este asasinato foi o que plantexou de maneira definitiva que por parte de determinado sector do exército que esta situación había que cambiala e así o 17 de xullo de 1936 as tropas que se atopaban en Marrocos lideraron un alzamento que foi seguido ao día seguinte por diferentes puntos da xeografía española e soamente por parte do exército. O alzamento, de feito, triunfou parcialmente. Triunfou, por exemplo, en un sector occidental de Andalucía, nos arquipélagos, en Galicia triunfou, salvo nas rexións fronteirizas con Asturias, Castela e León, unha sección, sobre todo a sección occidental de Aragón, Áraba, sur de Euskadi, Navarra ou, por exemplo, o norte de Extremadura. Cando digo que triunfou parcialmente a sublevación, temos que entender que Emilio Mola, Queipo de Llano, Francisco Franco, que buscaban era acabar co réxime, acabar coa república, e non o conseguiron. É por iso que o alzamento triunfou parcialmente. O alzamento daría lugar a unha guerra civil, e por iso que non podemos dicir que a sublevación, que o alzamento triunfou, senón que deu lugar a unha guerra, a unha confrontación. Nesa confrontación, os bandos, inicialmente, entre eles había unha gran desigualdade. Esta desigualdade, en contra do que podamos pensar, estaba a favor do bando republicano. O bando republicano controlaba a maior parte do exército. Prácticamente toda a armada,
toda a forza naval, toda a forza aérea, gran parte do exército regular. Controlaba ademais a garda de asalto e a garda civil que estaba en territorio republicano. E, ademais, controlaba as rexións máis ricas, controlaba as capitais, controlaba as rexións industrializadas, Cataluña, neste momento Madrid, xa acabou certa industrialización, e o norte, é dicir, era un enfrontamento, entre as rexións máis ricas, máis fortes, contra un alzamento que contraba as rexións máis pobres, desindustrializadas e cunha forte carencia militar. Como digo, nas grandes cidades, Madrid, Barcelona, e nas zonas industriais obreiras, esta sublevación non tivo éxito. Aquí a forza de esquerda conseguiu resistir nestas rexións, o exército, a garda civil, a garda de asalto mantiveronse fieis á república e ademais a estas forzas engadiuse a forza popular, aos que despois se coñeceron como os milicianos. Gran parte do pobo pasou a integrarse dentro do exército mediante forzas milicianas onde participaron tanto homes como mulleres. Aquí, por exemplo, os puxen un exemplo de María Ginesta, unha atleta que tamén fotógrafa, modelo que se convertiu en miliciana neste momento. Tras un intento de negociación cos sublevados, porque o goberno da República, que caeu neste momento, o goberno de Casares Quiroga cae, trata de negociar cos sublevados, chegar a un acordo, limitar as reformas, pero non chegaron a ningún acordo, cae o goberno, e toma o goberno José Giral, que tomou a determinación de repartir armas entre os militantes das organizacións obreiras para facer fronte ao avance militar e dar forza a estas milicias. Sí que é certo que un dos obxectivos fundamentais de José Giral con esta medida era tratar de limitar o máximo posible a sublevación ou alzamento. E, de feito, grazas a esta forza armamentística, a sublevación non tivo o éxito esperado. Nós podemos distinguir imos distinguir dous bandos. Por un lado temos o bando nacional ou o bando dos sublevados, bando que se autodenominaron a sí mesmos como bando nacional, e por outro lado temos o bando republicano. O bando nacional estaba integrado fundamentalmente por oficiais intermedios do exército de terra, por gran parte da Garda Civil, sobre todo onde triunfou o alzamento, e tamén sobre todo por aqueles sectores da sociedade máis católicos e conservadores. De feito, moitos partidos da CEDA, monárquicos, a propia Falanxe situouse ao lado de Franco, de Mola, e de feito a Falanxe pasará a ocupar un lugar importante dende un punto de vista ideolóxico no que despois será o franquismo, e, por suposto, o que quedaba dos carlistas. Tamén podemos engadir pequenos e medianos terratenentes, unha pequena parte da burguesía e, sobre todo, a Igrexa. A Igrexa tivo un apoio aberto aos sublevados. De feito, eles non o vían como unha guerra civil. Eles o cualificaron como unha cruzada. Unha cruzada contra o comunismo en defensa da relixión, da fe católica e da vida tradicional española. Claro, se ti tildas a isto en lugar de guerra civil e o tildas e o adxetivas como unha cruzada, ti o que estás a facer é xustificándoa, darlle sentido e darlle un discurso para que a xente apoie a este bando nacional, a este bando sublevado. Por outro lado, teremos o bando republicano, que, como xa dixen, estivo integrado por gran parte do exército, tanto do exército xenerais, sobre todo do exército de terra, a armada, a mariñeiría, a aviación, tamén a propia garda de asalto, e despois tamén podemos integrar aquí todos os partidos republicanos, gran parte dos partidos republicanos tamén de esquerda, o proletariado, e unha parte da pequena burguesía que protagonizaron a defensa da legalidade republicana.
O conflito que estamos a analizar tamén tivo toda unha serie de implicacións internacionais, ademais inmediatas. En parte pola situación que se vivía no momento, non? Polo auxe do fascismo en Italia, o nazismo en Alemanha. Francia e Gran Bretaña dende o primeiro momento amosaron unha gran preocupación, porque tiñan un verdadeiro medo a que esta guerra civil, que realmente estaba a amosar esa confrontación eh, entre esas ideoloxías que estaban a polarizar, un enfrontamento ideolóxico entre fascismo, democracia, comunismo, é dicir, toda unha mistura de ideoloxías, non? Non podemos tampouco misturar a democracia coa ideoloxía comunista, de acordo? Son, hai diferencias entre ambas, non? Pero sí que é certo que se está a dar un debate entre ambas dúas visións, onde Francia e Gran Bretaña trataron o máximo posible de non intervir. Tiñan medo a un enfrontamento e que esta guerra civil española dera lugar a o que despois era inevitable a Segunda Guerra Mundial. En parte porque non estaban preparadas e ao longo dos anos 30 tanto Italia como a Alemanha protagonizaron unha carreira armamentística moi importante, é dicir, elas estaban moi preparadas para o que podía pasar. Non no caso de Reino Unido e de Francia, sobre todo se temos en conta que estamos nun contexto de crise económica. É por iso que tanto Francia como Gran Bretaña promoveron o que se coñece como o Comité de Non Intervención, que foi firmado en 1936, tanto por parte de Gran Bretaña como por parte de Francia, da Alemanha nazi e da Italia fascista. Neste acordo de non intervención cada un dos membros prometían non intervir na Guerra Civil Española. Unha parte deles respetaron o acordo, outra parte, os outros integrantes, non o respetaron. Non foi o único acordo que se levou a cabo entre estas potencias para limitar a conflictividade. De feito, uns anos máis tarde tivo lugar algo similar, o que pasa que en lugar de ser o caso español foi o caso nun país desaparecido, Checoslovaquia, os acordos de Múnich de 1938, segundo o cal Reino Unido aceptaba a invasión da Alemanha nazi sobre os Sudetes, unha rexión de Checoslovaquia onde había unha maioría de poboación alemana. Este foi unha medida máis xunto co Comité de Non Intervención para evitar a guerra. En calquera caso, estes acordos sempre beneficiaron moitísimo máis a Alemanha nazi e a Italia fascista. O apoio ao bando nacional e aos sublevados foi moi forte. De feito, foi esencial para a victoria do bando sublevado. Sen este apoio, seguramente non terían triunfado. En primeiro lugar, temos o apoio da Italia de Mussolini, que axudou con un numeroso corpo de voluntarios, coñecidos como as camisas negras, e ademais facilitaron a súa forza naval para que se dera o paso dos militares de Canarias e tamén dos militares que se atopaban no protectorado de Marrocos para que deran o paso á península. O apoio da Alemanha nazi tamén foi fundamental. Non soamente axudou con material militar, con carros de combate, senón que tamén facilitou aos sublevados a defensa aérea que non tiñan. Facilitoulles o que se coñeceu como a Lexión Cóndor. A Lexión Cóndor foi vital para acabar con bombardear, acabar con diferentes resistencias republicanas, acabar con diferentes cidades e vilas que ofrecían resistencia ao bando nacional. Un exemplo temos Guernica, non? Guernica que despois daría como tema principal ao Guernica de Picasso, non? Guernica foi bombardeada precisamente pola Lexión Cóndor. Portugal, onde ademais triunfara un réxime tamén autoritario, ofreceu unha forza militar coñecida como os Viriatos, integrada por 10.000 voluntarios. No caso do apoio á República, o apoio á República foi moitísimo máis limitado a contagotas e máis ben cara ao final. Francia nos primeiros días axudou a República ata o acordo de non intervención. Ben é certo que nos últimos meses, en 1939, cando xa case o
o conflito se daba por finalizado, Francia abriu as súas fronteiras e permitiu o paso de moitos exiliados que trataban de fuxir da persecución dos exércitos nacionais. Sen embargo, Reino Unido sempre tratou de illar o conflito o máximo posible, intentando postergar ese futuro conflito internacional. México foi unha das poucas excepcións que mantivo un apoio aberto dende o comezo. O goberno de esquerdas, de Lázaro Cárdenas, deu un apoio simbólico no sentido de que a súa capacidade militar non era suficiente, pero sí que mandou algunhas armas e sobre todo deu apoio diplomático e facilidade para o exilio de algunhas familias ou, por exemplo, o envío de nenos e nenas de familias eh, republicanas ou que amosaran unha defensa aberta pola República que despois corrían perigo de, de ser represaliados por parte do bando nacional. O caso da URSS é digno de mención. Temos que supoñer que a URSS, dende o primeiro momento, podería ter dado apoio ao bando republicano, toda vez que se temos en conta que o bando nacional estábase a alzar ante unha posible revolución social que levara ao establecemento dun sistema comunista, unha cruzada que dentro da dialéctica da Igrexa, unha cruzada que ia en contra dese comunismo, deste suposto comunismo e deste laicismo, restablecer unha sociedade tradicional española. Sin embargo, a URSS de Stalin tivo unha posición moi dubitativa nos primeiros momentos, moi vacilante. É dicir, Stalin sí que apoiou a través das súas palabras a República Española, pero non o fixo con ningún tipo de acto concreto ou con algún tipo de axuda cara á República. En parte tampouco é de extrañar, porque temos que ter en conta que dentro da República, dentro, por exemplo, da Fronte Popular, o Partido Comunista representaba unha parte pequena da esquerda española. A maior parte da esquerda española estaba integrada polo socialismo, polo Partido Socialista, así como tamén por partidos republicanos de esquerda, que non compartían en moitos aspectos a visión do Partido Comunista. E a Unión Soviética de Stalin era plenamente comunista. Sen embargo, a presión interna do propio Partido Comunista da Unión Soviética e a presión dos diferentes partidos comunistas de Europa fixeron que finalmente Stalin tomara a determinación de colaborar primeiro co envío de asesores militares, tamén co envío de armas e tamén, sobre todo, co apoio económico, coñecido famoso Oro de Moscú. Tamén temos que ter en conta que do mesmo xeito que Gran Bretaña e Francia tratan de limitar o apoio ante o medo por un posible enfrontamento coa Alemanha nazi, el tiña a mesma perspectiva. E por último destacou tamén a labor das brigadas internacionais. As brigadas internacionais estiveron formadas por voluntarios, fundamentalmente de esquerda, que chegaron de diferentes puntos do planeta. Había soviéticos, alemáns, franceses, británicos, mexicanos, estadounidenses, e ademais non soamente eran militares, senón que eran tamén vían de outros ámbitos, do ámbito da ciencia, do ámbito das artes, da literatura, e integraron un exército numeroso. Do mesmo xeito que as milicias republicanas temos que entender que a súa efectividade militar dende un punto de vista técnico non foi moi relevante, vale? Non eran mercenarios, non eran militares. Unha vez analizada esta dimensión, podemos entender como é posible que, a pesares de que as rexións máis ricas e a maior parte do exército, a pesares de quedar no bando republicano, podemos entender, unha vez analizado o apoio externo aos diferentes bandos, como foi posible que o bando nacional triunfase sobre o bando republicano. Aquí vemos as 4 fases clásicas nas que se divide a Guerra Civil Española. A primeira fase corresponde con esa fase de
de sublevación, na que vemos como a parte republicana quedou dividida en dous partes, non? O norte industrial, e despois todo o litoral mediterráneo e interior. A partires de 1937, os esforzos do bando nacional centráronse en dous ámbitos xeográficos. Por un lado, en Madrid, trataron de ocupar Madrid, o que pasa é que aí as milicias republicanas conseguiron defender, non? De aí saiu ese eh, ese cántico, casi cántico significativo de no pasarán, eh, realmente foi unha das poucas victorias que conseguiu a República, conseguiu resistir en Madrid. Sen embargo, coa axuda da lesión Cóndor, o norte acabou perecendo. De tal xito que no primeiro tercio de 1938, xa casi 2 anos despois da guerra, os esforzos centráronse en illar a Cataluña. Se conseguía illar a Cataluña, conseguíase definitivamente acabar co goberno republicano, e por iso que a batalla do Ebro foi o punto clave, o punto álxido da Guerra Civil Española. Foi a batalla onde, de feito, morreron o maior número de víctimas. Aí puxeron o seu esforzo tanto o bando nacional como o bando republicano, porque sabían que esa batalla era estratégica, e foi gañada polo bando nacional, conseguindo chegar ata o mar a través do Maestrazgo e illando a Cataluña. Rapidamente Cataluña foi conquistada. Foi nese momento no que Francia permitiu a apertura das súas fronteiras, e gran parte, un volumen importante de republicanos pasaron pola fronteira cara a Francia, entre os cales estaban moitos deputados e moitos dos integrantes do goberno da República, ata que finalmente, a partir de febrero de 1939, os esforzos centráronse en Madrid ata a súa definitiva capitulación. Houve un traslado do goberno cara a Valencia, pero finalmente a República deu por perdida a guerra. Outro aspecto que quero ter en conta, a pesar de que quede un pouco fora do tema, son os efectos que tivo o conflicto na sociedade española. A hora de valorar os efectos, podemos ter en conta diferentes ámbitos. Por exemplo, dende un punto de vista social e demográfico, houve unha perda total de poboación de aproximadamente 300.000 habitantes, 140.000 nos frentes, e entre 150 e 200.000 na retagarda. Todo depende do autor ou do historiador que tomemos como a referencia. Unha represalia constante e sistemática, sobre todo máis sistemática no caso do bando na retagarda franquista, e unha dura represión que levou á depuración de administracións, e que levou tamén ao exilio de máis de medio millón de españois e á cárcere de aproximadamente 300.000 españois. Os custes económicos e materiais foron enormes. Un 8% das construccións desapareceron, cerca do 40% da rede ferroviaria, perdeuse aproximadamente máis do 30% da produción industrial, máis do 20% da produción agraria, e, en definitiva, máis dun 25% da riqueza que tiña España nese momento. E ademais, se temos en conta que nos atopamos nunha situación de crise, poderás entender o efecto económico que tivo isto posteriormente na economía española durante os primeiros anos do franquismo. Despois tamén os efectos culturais e os efectos ideolóxicos foron moi representativos. En primeiro lugar, fracasou esa opción rexeneracionista que nacera en 1898 e trataba de modernizar a España e achegala a Europa. Esa vía que buscara en diferentes vías o acceso, e o último fora a vía democrática, realmente non o conseguiu. E ademais, dende un punto de vista cultural, levou á desaparición física de moitísimos intelectuais, dunha amplia xeración de artistas, sobre todo escritores, dunha amplia xeración de científicos, de profesores, tanto de ensino primario, secundario como universitario.
E por último, o principal efecto foi a instauración dun réxime autoritario centrado na figura e baseado na figura de Franco. Polo tanto, un réxime autoritario que fixo fracasar a vía democrática para España e este réxime autoritario, como veremos máis adiante, ademais de levar a unha parálise e unha limitación total dende un punto de vista da modernización económica, social, cultural española, tamén estableceu unha división na sociedade que se viviu durante moitísimos anos. Unha división dunha sociedade entre vencedores e vencidos. Para rematar, simplemente vos puxen aquí un dos símbolos máis representativos da Guerra Civil Española, que é o cadro de Guernica, de Picasso. O fixo en 1937 para o goberno da República. Estivo presente tamén na Exposición Internacional de París que se celebrou neses anos e que era un reclamo ao mesmo tempo para a sociedade europea, para sensibilizar a sociedade europea ante os horrores da Guerra Civil. Representa, polo tanto, os horrores da Guerra Civil, tamén hai unha alegoría dos horrores que se vivirán na Segunda Guerra Mundial. Nel se representa o bombardeo de Guernica. Unha vez tivo lugar o bombardeo de Guernica, saíron moitísimas fotografías na prensa francesa. El está en Francia neste momento e a través desas fotografías el conseguiu crear esta composición onde a partir de técnicas vanguardistas, ou neste caso do cubismo, podemos ver diferentes escenas entre as cales podemos distinguir. Por exemplo, esta muller que grita eh, pola dor ao estar dentro dun incendio dentro da súa casa tralo bombardeo, ou, por exemplo, este soldado descuartizado tras a loita, ou, por exemplo, a dor desta nai pola morte do seu fillo. Ao mesmo tempo tamén é un cadro moi simbólico onde se representan diferentes elementos de España, como pode ser, por exemplo, o toro, que para Picasso fai referencia á fortaleza de, de España. Eh, para rematar, simplemente entendede que trátase dun dos acontecementos, e quizáis un dos acontecementos con mayúsculas que marcou a historia contemporánea de España, e que de feito a día doxe segue a ser un tema incluso polémico por parte de algúns, é moi sensible para outros.